Ante os problemas que están a topar os concellos para contratar socorristas, a xunta mantivo esta mañá unha xuntanza coa Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia para analizar a situación dos concellos galegos. O director xeral de Emerxencias e Interior, Santiago Villanueva, reuniuse coa presidenta da Federación de Salvamento e Socorrismo, Nuria Rodríguez. O director xeral de Emerxencias e Interior, Santiago Villanueva, mantivo esta mañá unha xuntanza coa presidenta da Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia, Nuria Rodríguez, onde analizaron polo miúdo a situación actual dos concellos galegos este verán pola escaseseza de socorristas. Santiago Villanueva indicou que a día de hoxe están inscritos no Registro Profesional de Socorristas Acuáticos de Galicia case 5.300 persoas o que os habilita para poder traballar nas nosas praias. Esta reunión se marca nunha serie de encontros que se manteñen con distintos actores implicados no eido do socorrismo e que se iniciou coa xuntanza mantida polo vicepresidente da Xunta de Galicia co presidente da FEGAMP, xa que, como lembrou o director xeral de Emerxencias Interior, a contratación dos socorristas e a prestación deste servizo é competencia municipal, polo que os goberno galego e FEGAMP analizaron as causas de carencia de socorristas en algúns supostos e as posibles medidas que permitan paliar esta escaseza de persoal. Villanueva e Núria Rodríguez indicaron que partindo da base de que hai 5.300 socorristas habilitados para poder exercer, Hai que atopar unha solución e determinar por que en algúns concellos non teñen problema para levar a cabo as contratacións e, en cambio, noutros lugares non. Neste senso, puxo se de manifesto que tanto a estacionalidade das contratacións como o importe a recibir polos socorristas marcan dificultan, nalgúns casos, a posibilidade de cubrir o servizo. Villanueva fixo especial fincapé en que é completamente necesario que todos os concellos poidan contar con estes profesionais, polo que hai que buscar posibles alternativas e vías de solución sempre pensando na seguridade dos veciños e turistas que acoden na tempada de verán ás praias e espazos acuáticos da nosa comunidade. Así, se estudarán distintas alternativas coas axentes implicados para intentar que esta problemática non se produce no futuro e que abarcarían posibles solucións que se basen tanto en aspectos relacionados coa formación dos socorristas, a forma e requisitos de obtención da titulación, así como os procesos selectivos de contratación deste persoal.